Bueno, pois bos días a todos e benvidos un venres máis á rolda de prensa dos acordos que tomamos esta mañán na celebración da Xunta de Goberno no Pazo Provincial. Entre todos os puntos do día que aprobamos referidos ao capítulo deportivo, vamos a destacar as bases reguladoras do concurso para a concesión de subvencións a concellos e mancomunidades de municipios para a organización de actividades físico-deportivas para este ano 2018. Esta convocatoria está destinada ao financiamento de actividades e programas deportivos que poderán ser de dous tipos. Os primeiros deles, eventos ou actividades con un carácter puntual que comporten a realización de actividades semellantes ás deportivas e que se correspondan con actos de vida saudables, tales como poden ser as andainas e carreiras populares, tamén torneos e campeonatos de interese popular, xornadas e diadas deportivas ou marchas e rutas en bicicleta ou mesmo a cabalo, entre outras. Por outra banda, tamén programas deportivos recreativos que se correspondan con aquelas actividades planificadas e realizadas de maneira regular e tamén que se correspondan cunha tempada deportiva que haberá de coincidir, lóxicamente, co ano en curso. Desta volta, os programas poderán ser de dous tipos, para adultos e persoas maiores, como xogos populares tradicionais, yoga, pilates ou ximnasia de mantemento e programas destinados á promoción ou divulgación dunha especialidade deportiva mediante a súa práctica. Tamén hai que destacar que a contía máxima para a concesión destas subvencións será de 60.000 euros, mentras que o importe máximo para cada unha das entidades non poderá superar os 3.000 euros. Os solicitantes, que serán os concellos menores de 20.000 habitantes, por lo tanto, todos excepto da capital, só poderán presentar como máximo 3 solicitudes, unha para cada unha dos proxectos aos que se vai a pedir a subvención. As axudas alcanzarán como máximo o 50% do orzamento en caso dos concellos de máis de 3.000 habitantes e poderá chegar ata o 70% en caso dos municipios de menos de 3.000 habitantes. O prazo de presentación das solicitudes iniciará a partir do día en que se publique esta convocatoria na base de datos nacional de subvencións e rematará o vindeiro 15 de marzo. Por outra banda, tamén hoxe se aprobaron outras bases reguladoras neste senso para o concurso público de concesión de subvencións a entidades deportivas e a entidades sen ánimo de lucro para a organización de eventos deportivos, dirixidas a actividades a entidades deportivas e sen ánimo de lucro que organicen eventos deportivos neste presente ano 2018. As axudas teñen como finalidade contribuir ao mantemento dunha actividade deportiva ampla, orientada a un público en xeral e baseada principalmente nos conceptos de deporte e saúde que dende a Diputación Provincial sempre queremos recalcar. A contía máxima dispoñible para esta convocatoria é de 70.000 euros, sendo o importe máximo para cada beneficiario de 10.000 euros. As bases establecen que se considerarán eventos deportivos aqueles de carácter específico ou puntual que implican a práctica de disciplinas recoñecidas na provincia polas federacións deportivas. Ao igual que no caso anterior, o prazo de presentación comezará o día que se publique esta convocatoria na base nacional de subvencións e rematará o vindeiro 15 de marzo. No obstante, ao se tratar dunha convocatoria aberta, haberá un segundo prazo de presentación de solicitudes que irá dende o 15 de xuño ata o 30 de xullo. Pasando agora ao apartado de colaboración, tamén temos que destacar a aprobación de bases reguladoras, neste caso para o concurso público para a concesión de subvencións para gastos de investimento das asociacións veciñais da provincia de Ourense. O obxecto desta axuda é financiar os gastos destas asociacións e para esta convocatoria o procedimento realizarase a través do procedimento de concorrencia competitiva e a Diputación de Ourense disporá dun orzamento de 100.000 euros, sendo a subvención máxima a de 12.000. Poderán beneficiarse destas axudas as asociacións veciñais cuyos fins sexan a defensa en xeral dos dereitos e intereses dos habitantes dun determinado territorio ou ámbito territorial. O prazo de solicitudes comezará de forma presencial ou telemática a partir tamén da publicación destas bases na base de datos nacional de subvencións e tamén ata o 15 de marzo. Por outra banda, tamén aprobamos
as bases reguladoras das subvencións para gastos de funcionamento de federacións ou agrupacións de asociacións veciñais de Ourense. Neste caso, destacamos que as bases reguladoras establecen unha cuantía máxima de 50.000 euros para estas axudas. Noutro ámbito, xa no cultural, temos que destacar a aprobación da achega de 36.000 euros a favor da Fundación Curros Enríquez para os gastos de funcionamento e actividades da entidade correspondente ao pasado ano 2017. E xa por último, no tema de cooperación, temos que destacar que hoxe fixemos unha achega moi importante para o Concello de Muíños, unha achega de 80.000 euros para a construción dun pantalán no complexo turístico de O Corgo. Unha infraestructura que vén de sustituir ao anterior pantalán que xa existía e que dará máis e mellor servicio a todas aquelas persoas, incluindo aos rapaces que participan nos campamentos de verán, que practican actividades acuáticas neste encoro como o piragüismo ou como a vela. Ata aquí todos os asuntos tratados no día de hoxe na Xunta de Goberno. Destacar que hoxe se aproban máis de 390.000 euros para concursos públicos para todo tipo de actividades físico-deportivas e tamén culturais. Destacar que é moi importante as axudas que a Diputación Provincial pon ao carón de todos os veciños desta provincia para diferentes entidades. E sen máis, quedo ao seu dispor se teñen algunha dúbida ou algunha pregunta, e senón dou por concluída esta rolda de prensa. Moitas grazas.